danza que hoxe imos a compartir coa profesora Aurora Marco e indirectamente, ou alo menos non de xeito presencial, coas voces, cos testemunhos daquelas mulleres que ao compartir con todos nós as súas vivencias axudan a ampliar e enriquecer a memoria do noso pasado e axudan tamén a descubrir a trascendencia histórica da presenza das mulleres nese pasado. Dende un punto de vista cuantitativo, O número de mulleres que participaron directamente na loita armada como membros da guerrilla foi moi reducido. Pero a súa labor foi decisiva en toda unha serie de actividades como abastecemento, a propaganda, as tarefas de desinformación, a función de enlaces, etc... unha labor que paradóxicamente foi condenada durante décadas ao silenciamento. En primeiro lugar, polo levantamento dun muro de silencio sobre a loita armada no contexto da política de consenso da transición que afectou por igual a homes e mulleres na medida en que contribuíu a elaborar pois un discurso que condenaba o uso da violencia sen preguntarse pola equidade de forzas nin contra quen ia dirixida. Ao que hai que sumar a minusvaloración do seu papel fronte ao dos homes cando se iniciou o proceso de recuperación da memoria histórica da guerrilla, na medida en que soamente foron visualizadas en referencia á relación que tiñan cos guerrilleiros, como nais, como esposas, fillas, amantes, e non como suxeitos históricos plenos capaces de asumir por si sí mesmas un verdadeiro compromiso antifranquista. Sen esquecer tampouco a deslexitimación social e política da súa condición feminina por parte do réxime pero tamén por parte de certos sectores sociais das súas propias comunidades. Todas estas trabas fan que o estudo da participación feminina na resistencia ao réxime franquista eh, pois, ainda existen numerosas lagoas. Por iso creemos que é preciso valorar as fontes orais, os estudos biográficos e os estudios autobiográficos como instrumentos básicos de análise para chegar ata onde non chegou a documentación escrita, e para escribir a historia daqueles sucesos ou persoas doutro xeito condenados a non figurar nela con toda a súa plenitude. Falamos de escoitar estas voces para analizar en que medida esta memoria transmitida polas vítimas ou as súas familias pode implementar o coñecemento do acontecido, dende nomes das vítimas desaparecidas, pasando por un coñecemento máis fondo da represión e incluso para indagar na propia supervivencia desta memoria e en que medida e como co paso do tempo eh, pois a muller vai se convertindo nunha transmisora fronte á estrategia do esquecemento. Na trasectoria da nosa convidada atopamos traballos moi interesantes neste eido. Aurora Marco é doutora en filosofía e letras pola USC, catedrática de didáctica da lingua e literatura galega e imparte docencia na Facultade de Ciencias de Educación da Universidade de Santiago. No campo da investigación é autora dunha vintena de críticas literarias, ensaios, estudos de xénero, biografías e materiais didácticos e de máis de 100 artigos publicados en actas de encontros científicos e en revistas culturais e de pensamento feminista. Da súa ampla obra caben destacar títulos como Foule Ronsel, Os anos juvenis de Carballo Calero, As precursoras, a Chegas para o Estudo da Escrita Feminina, de Galicia entre 1800 a 1936, Mulleres e Educación en Galicia, Vidas de Mestras, publicada no 2002, Diccionario de Mulleres Galegas, das orixas a 1975, ou Mulleres na Guerrilla Antifranquista Galega, publicada en 2011. Obra pola que recibiu o Premio de Investigación e Divulgación Histórica Luis Tilbe e o Premio Mestre Mateo, atribuído ao documental de As Silenciadas, dirixido por Pablo Cés, base baseado nesta mesma obra. Deixo vos en máis con ela para que comparta con nosco pois o recordo daquelas guerrilleiras que con ou sen fusil siguen emprendendo a loita, pero esta vez na Guerra do Silencio. Boas tardes. Boas tardes. Boas tardes a todas e todos. Quero agradecer en primeiro lugar o convite que me fixo a Comisión Organizadora desta semana. É unha satisfacción para min estar aquí, unha, unha cita eh, que hai todos os anos de enorme éxito, un momento para debater, para reflexionar. Então, estou, como digo, moi contenta de estar aquí e de volver a Pontevedra. Sempre que veño a Pontevedra, sempre digo o mesmo, porque é a verdade. Como é unha cidade que me encanta, na, na que me gustaría vivir, onde teño amigas e amigos, pois, en fin, estou moi feliz. Vou centrar esta intervención que máis ampla, non se limita só ás mulleres da guerrilla, as mulleres da guerrilla veremoslas en formato, veremos unha en formato audiovisual, máis tal como titulei esta, esta intervención, a escrita autobiográfica na construcción da identidade feminina, memorias de guerra e posguerra, pois, eh, bueno, abranxe tamén, sobre todo, as mulleres do exilio, nas que me vou centrar, e unha das exiliadas foi tamén guerrilleira. Centrarei, pois, esta intervención en tres partes. Na primeira, e para entrarmos en, en contexto, referireime brevemente ás palabras de muller, ás palabras de mulleres como creadoras, cuxa existencia documentada resulta innegable, máis mulleres que durante séculos estiveron borradas da historia. Na segunda parte lembrarei os textos memorialísticos de guerra e posguerra de mulleres galegas ou de ascendencia galega de que dispomos na actualidade para me centrar só nun corpus o referido ao exilio definitivo ou temporal. E xa para finalizar, proxectarase un capítulo do documental As Silenciadas, protagonizado por unha guerrilleira que se exiliou en Francia en 1949 e non regresou. Muller que aínda vive, ten vai para 94 anos, vive en Ildegre, cuxo testemunho tamén se enmarca dentro dos xéneros da memoria que son os que hoxe me traen aquí. Cando enfiei as primeiras liñas do texto que preparei para esta sesión, veume a mente a imaxe dun tapiz un tapiz tecido cos fíos da ausencia, do esquecemento e do silencio. Unha imaxe que penso define ben a situación que viviron as mulleres durante séculos, referida neste caso á escrita. Mulleres excluídas do discurso oficial, do ensino académico, mulleres borradas da historia. Tivo que pasar moito tempo a te poder darlle a volta, non sei se totalmente, A aquela queixa da poeta Clemence Robert que ilustra ben o silencio das vidas femininas a través da historia. Un versos en francés dos que tradu traduzo tres, tres partes, tres versos, como digo. Son muller, permanecerei no meu encerro, non poderei nunca revivir a través da historia, nenhuna palabra falará por min, son muller. Hoxe sabemos polas numerosas investigacións que foron aparecendo nos últimos anos que as palabras das mulleres, as súas creacións tiveron problemas de transmisión e visibilidade. Mais elas tomaron a palabra e buscaron autoridade e palabras para crear. Todo isto se pretender en absoluto ignorar as hostilidades e obstáculos con que toparon cos que toparon recuperar a memoria das nosas devanceiras foi un traballo de respiga perseverante, un traballo de reforestación para ir repoboando con árbores sen o bosque da escrita feminina. Porque as obras das escritoras, as súas palabras estaban agochadas, estaban ocultas. Sempre houve mulleres guardadoras da palabra, transmisoras da palabra, desde tempos moi antigos. E o mesmo que acontece coa música, Eurídice tamén cantaba, non só so Orfeo. E, como na tradicional historia literaria de Penélope, mentre Ulises navigaba, enredado en batallas e en amores, Penélope ia tecendo, creando, no seu tear de soños, non un suario para alaertes, laertes, senón unha rede cos fíos da liberdade. Esa rede, elaborada con sete agullas de ferro, serviu para envolver a Ulises e permitiu que Penélope Iniciase unha nova singradura polo mar da liberdade. Así nos presenta, por exemplo, Marilar Alexandre, a figura de Penélope no relato breve A redeira. Porque desde hai tempo estánse lle dando volta aos mitos e estánse facendo relecturas. O que aconteceu foi que durante séculos fara falaron por nós. Fomos mulleres faladas. Escribiron por nós, fomos mulleres escritas. Houbo que rachar co estereotipo de muller silenciosa que nos transmitiu a tradición patriarcal. Porque aquel modelo ideal de mulleres caladas, silenciosas, chegou unos de mil maneiras, chegou unos de forma redundante, a través de textos literarios. Me gustas cuando callas porque estás como ausente, diría Neruda, e inclusive a través de aqueles antrigos tratados de urbanidade que contiñan regras para as mulleres. Fíxense o que escribía un tal Fernando Bertrán de Lis no século XIX, no libro Reglas de urbanidade para uso de las señoritas. Pregunta, que reglas debe seguir unha muller a hora da conversa? Medir as palabras antes de falar. O silencio, a modestia son, por vía de regra, as cualidades máis apreciáveis nunha muller e contribúen a facela máis fermosa. Por que razón? Porque o silencio é o adorno das mulleres. Sempre houbo mulleres que rexeitaron estes adornos, sobre todo ao seren impostos como regras a seguir. E falaron e escribiron. Buscaron prácticas, buscaron discursos con autoridade feminina porque confiaban na súa voz. No diálogo con outras mulleres, porque se decataron de que tiñan que por o acento no que vían en si sí propias e na súa contorna sen mediacións masculinas desde as creadoras autónomas de literatura popular, desde aquela primeira cornista de viaxes e xeria que nos deixou no derradeiro terzo do século IV un libro en latín itinerarium nun ton narrativo epistolar, desde aquelas, aquelas antepasadas, digo, ate os nosos días moitas escritoras teimaron en, de, en facerse escoitar e saltaron por riba das barreiras de chumbo que obstaculizaban o paso publicaron as súas creacións en xornais e revistas, deron ao prelo libros en diferentes xéneros. Claro é que houbo outras con vocación e aptitudes que abandonaron a escrita, practicárona en segredo, sen dar luz á súa produción, que en ocasións permaneceu inédita durante moitos anos conservada nas bibliotecas familiares. Agacharon a súa condición feminina, baixos pseudónimos masculinos ou queimaron os seus escritos. As centurias de silencio imposto pola tradición patriarcal, o descoñecemento, a invisibilidade da súa presenza no mundo da escrita provocaron a súa ausencia da historia, un relato que se deu por bo durante demasiado tempo e que xa se está redefinindo o que permite establecer novas xenealoxías e novas historias nos diferentes ámbitos. Ainda que pase niño, as cousas foron mudando. En actualidade, poetas, narradoras, dramaturgas, ensaístas, investigadoras en diferentes campos, científicas, publicistas, traductoras, falan e escriben, falamos e escribimos, Couse diferente é a recepción das obras de autoría feminina, mais ese é outro tema. Fonon máis tardíos os textos autobiográficos de autoría feminina referidos á etapa da república, da guerra e da posguerra, e con isto paso á segunda parte desta intervención. Excepción feita do relato Éxodo, de 1940, da galego-cubana Silvia Mistral, porque até chegar ate casi a finais do século XX, apenas houbo textos destas características, ainda que algún se publicou no exilio con anterioridade a esta data. O franquismo enmascarou a realidade. Por iso cumpría reparar as lagoas, os valeiros existentes. A respecto das mulleres, un segmento social castigado cun duplo maltrato histórico por seren desafectas ao novo réxime e máis pola súa condición feminina, cando se produciu o levantamento militar, milleiro de, milleiros de galegas comprometidas coa legalidade e cos valores cívicos e sociais que representaba a República foron asasinadas, encarceradas, torturadas, violadas, paseadas, peladas, recluídas en campos de refuxo ou de exterminio inhabilitadas, multadas, vixiadas, sufriron incautación de bens ou tiveron que partir ao exilio nunha viaxe para moitas sen retorno. A súa foi a crónica das silenciadas, sen voz e sen letra. Sabemos que o que non se nomea non existe. Por iso, con estes textos autobiográficos, as súas autoras desvendan o papel que tiveron as mulleres na guerra, na posguerra e en xeral durante todo o franquismo e elas propias contribúen a se inscribir na historia, porque, mal e as múltiples negacións, os seus nomes e a súa verdade histórica non se poden esquecer. O sustento histórico da actuación das mulleres como suxeitos políticos ten grande importancia para rescatar a súa autoestima, autoafirmación e, en definitivo, a súa identidade. En todos estes textos, asinha entrarei en neles, hai un denominador común, a necesidade de contar. Explica aos da rúa o que aquí viches. Díxolle a Mercedes Núñez Targa, unha reclusa do cárcere de Ventas, ela, a 20 anos de distancia, artellou o seu relato porque lle proía a conciencia, escribiu Cárcere de Ventas. <coughs> Juana Doña outra memorialista que publicou un libro sobre as mulleres nos cárceres franquistas, deixou escrito A las mujeres apenas se les dedicaron unas líneas en ese río de volúmenes que se escribió sobre la guerra civil y la resistencia en nuestro país. Pero por las prisiones pasaron miles y miles de mujeres. No hubo una sola lucha antifascista donde las mujeres no participaran. As autoras destes textos autobiográficos, en certo modo, son como portavoces de todas as que participaron naquela historia da que ficaron excluídas, porque non achamos só o relato da peripecia persoal, senón tamén da colectiva. E o que Sirle e Mangini acuñou como a voz urxente do testemunho colectivo. Por iso agora, na actualidade, estamos diante doutro tapiz, diferente ao que citaba ao comezo, estamos diante dun tapiz tecido neste caso cos fíos da xustiza, da solidariedade, da sororidade, diría para ser máis exacta, isto é, da irmandade entre mulleres. O destes textos é un tapiz para cubrir, para tapar ausencias, silencios e esquecementos. Os textos memorialísticos de autoría de mulleres galegas a que me vou a referir abranxen un amplo habano de testemunhos sobre a experiencia da represión franquista, presentados en formas diversas, desde as memorias, diarios, cartas, novela testemunho, até a entrevista ou documental autobiográfico, como o que despois veremos. Do ponto de vista literario, discútese, hai quen, perdón, do ponto de vista literario, hai quen distingue entre memoria e autobiografía, porque ve na primeira unha ollada máis centrada no mundo dos sucesos, dos acontecementos. E na biografía ve uns contidos máis volcados na reconstrucción do movimento dunha vida ou dunha parte desa vida. En realidade, a liña divisoria entre ambos os xéneros é difícil de fixar. En todos estes textos a que me vou a referir é moi difícil realmente. Canto aos textos que proceden de fontes orais, como é o caso de todos os que recuperei no libro de Mulleres na Carrilla Antifranquista Galega, para a reconstrucción da historia das mulleres son fundamentais, porque faltan as fontes escritas hai quen discute o seu interese porque din que carecen do valor, de valor literario canto ao estilo e forma. Mas para a recuperación da vida das represaliadas, acredito moito na fonte oral. En todo caso, para o traballo, poño por caso, nas aulas ou con calquer outro objetivo con este material autobiográfico, non pagaría a pena entrar en tanto detalle en as diversas teorías de se son textos literarios ou non, e habería que por o acento, sobre todo, na característica que os une, a escrita autobiográfica. Como indica Mercedes Arriaga, as fronteiras da literatura ampliáronse e por outra parte a expansión do autobiográfico diversificouse. E, mercé ás novas técnicas de comunicación, chegou a outros campos que non son únicamente os da escrita. Por iso, prefiro falar aquí nesta intervención de textos, textos autobiográficos e non de obras porque moitos destes escritos anulan as distancias entre, por decirlo de alguna maneira, autoras, autores consagrados e autoras, bueno, neste caso autoras, voume referir só a escrita de mulleres, pero serviría tamén para os homes, digo que anulan as distancias entre autoras consagradas e autoras descoñecidas, entre escrita utilitaria e escrita literaria, e, sobre todo, resístense á clasificación xenérica. Nun interesante ensaio de Elena González, Elas e o paraugas totalizador, a autora lembra que a literatura é a única arte sensível para construir e debater identidades subalternas, que xorden como consecuencia dos cambios operados pola incorporación das mulleres á sociedade. Efectivamente, a través de diversos formatos e con distintos procedimentos, produccións escritas por mulleres interrogan sobre a identidade feminina con outras olladas, con outros valores, con novos discursos. No caso dos textos en que xa vou entrar de inmediato, a escrita autobiográfica revelase como un exercicio de enorme interese porque fornece unha serie de coñecementos, de datos, que posiblemente non chegarían a nós de outra maneira, Como dar sentido a si sí propia? Como evitar que se produza o furto da experiencia se non é mediante a reflexión do propio vivir algo que está na narrativa autobiográfica? Nestes textos prodúcese o regreso ao suxeito eu e tamén veremos o regreso un regreso ao suxeito nos, un nos feminino. Emerxe a subxetividade, o recoñecemento da pluralidade de vivencias e interpretacións, a expresión do sentir feminino. Face a aceptación resignada a moldes homoxeneizantes dunha identidade prescrita socialmente. Son textos en que encontramos unha reivindicación dun eu autora e dun eu muller, e mesmo dun nos mulleres, como veremos. Insérense, por tanto, na procura dunha específica identidade de xénero. A que textos me estou a referir tras este longo preámbulo necesario para analizar e para comentar? Non teño o propósito, evidentemente, de comentar todo o repertorio dos publicados até o momento, porque iso daría para un curso monográfico. Mas penso que é útil, cando menos, saber da súa existencia, porque por experiencia sei que, con excepcións, son pouco ou nada coñecidos. O primeiro relato eh, descrita eh, autobiográfica, autobiográfica feminina é o de Silvia Mistral, que despois analizarei con máis demora, que se publicou en 1940. Viría despois unha novela, Testemunho, onde hai moito de autobiográfico, concretamente a protagonista, e o seu home aparecen perfectamente reflexiados nesta novela a súa filla, a filla de Concha Castro Viejo, Antonia Seijo Castro Viejo, díxome, efectivamente, aí están a vida da miña nai e do meu pai, desde que saíron de Valencia, foron a Francia, marcharon no Ipanema e chegaron a, a México e os anos do exilio. Mariville Villaverde publicou Bueno, o texto de Concha Castroviejo non indiquei é de 1957. Mariví Villaverde publicou Tres tempos e a esperanza. Eu creo que este é un texto bastante coñecido. Mariví Villaverde estivo bastante numerosos actos de memoria histórica. E si, hai algún deles máis coñecido eu creo que este será un este texto primeiro apareceu en 1967 publicouse no exilio tivo unha segunda edición no 87 e no 2002 eh, publicouse en galego Igual que o de Mercedes Núñez, que se publicara en, fora de aquí en 1967, perdón, o de Mariví Villaverde, a primeira vez no 62 o que, foi, o que se publicou por primeira vez no 67 foi o de Mercedes Núñez, que se reeditou en galego en, mil, en 2005. A propia Mercedes Núñez Targa publicou tamén a súa experiencia no campo de exterminio de Ravensbrück. Ela eh, saiu do cárcere de ventas, estivo en Francia, Eh, foi feita prisioneira, levaron a, a Ravensbrück. Entón, primeiro, este texto se publicou en catalán El Carretó dels Gossos, en 1980. Mais hai dous anos, no 2011, houve unha reedición con outro título, destinada al crematorio de Arxelé a Ravensbrück, Las vivencias dunha resistente republicana española. O, eh, despois temos un texto que non é propiamente do exilio exterior, máis sí de exilio interior, que é o de Josefina García Segret, Abajo las dictaduras, un texto que se publicou en 1982. Testimonio de la Guerra Civil, de Isabel Ríos, publicado en 1983, o, o, perdón, 86, aquí xa, en edicións do Castro. Antes que sea tarde, este texto dunha coruñesa que apareceu por primeira vez en 1996 en México tivo unha reedición no 2007 tamén en México e agora hai esta edición digital entrando en internet, creo que son por 3,70 poden descargar esta edición en edicións, eh, Luarna, creo que, que se chama. Tamén se publicou en Checo no en en ano 2006 Sir Alonso Brufau publicou estes diarios que levaban 50 anos escritos e foi grazas ao concurso do seu fillo pequeno como saíron á luz. Despois terei ocasión de facer algunha referencia. Soltando lastres son as memorias de Ana María Albajar, que se publicaron en 2002 e ten tamén partes referidas ao exilio. Ana Cos da vida dunha muller galega é un texto de María Tobío que estivo dez anos exiliada en México, volveu no 48 e é o único texto, a versión original xa foi en galego, e saiu no ano 2003. Este texto de Carmen Soler, Soler Llopis, buceando en mis recuerdos, eh, relata tamén dez anos de exilio en México tamén. Ela volveu no 47, publicouse no 2005. Foi escrito cando ela tiña 80 anos e ela morreu no 82. E, finalmente, este texto o de Radeiro que acaba de sair de Teresa Albajar López, Memorias dunha republicana. Oxe, contamos tamén eh, con outro tipo de material que é moi interesante para recuperar a memoria do exilio e que tamén é escrita autobiográfica, non o incluín aquí, pero, en fin, eh, tamén moi importante. Son as cartas, por exemplo, de Carmen Muñoz, a compañeira de Rafael Dieste, que están recopiladas escrita autobiográfica. Hai un libro de sobre Amparo Albajar, exiliada gallega, de edición de Charo Portela que conténtamen toda a, a, bueno, bastante correspondencia e un libro un libro tamén de Placeres castellanos de Elsa Quintán Salvorés sobre este libro, un libro que estupendo para min é mágoa que non se reproducise en primeira persoa porque así se perden moitos matices está feito a base dos manuscritos que ela deixou e reproduce moitas partes literais debía de reproducirse todo unha muller de enorme interese tamén ben, en o que di respecto as fontes, as fontes orais as dúcias de testemunhos que recollín en Mulleres na guerrilla antifranquista galega do 2011 onde fica plasmada a etapa de guerra e posguerra coa loita dos movimentos guerrilleiros na década dos 40 en que participaron as mulleres e agardo que non se me escapara ningún deste corpus seleccionei dous textos para analizar e comentar con máis demora son Éxodo o primeiro, 1939, e Memorias dunha Republicana, o derradeiro, 2012. Antes, unhas referencias puntuais, moi puntuais, a outros, a outras eh, destes textos, dos que se pode ampliar a información despois se quer no posterior coloquio. E como fío conductor, xa o indiquei antes, o exilio, definitivo ou temporal. O exilio, foi un baleiro irreparável, foi un sobrevivir feito de ausencias. A estas mulleres arrincaron nas da terra e coas raíces no ar marcharon na procura de acogo. Bueno, realmente, algunhas marcharon para salvar a vida ou para evitar o cárcere. Foron mulleres que trataron de recompor o mundo perdido e colaboraron decisivamente na integración de fillos e fillas nos países receptores porque zarandeadas polos acontecimentos bélicos do 36, polos que non pasaron en absoluto de puntiñas, estiveron sempre presentes, ainda que boa parte da historiografía tinxida de andorcentrismo as fixese invisíveis. Lixeiras de equipaxe, aquelas transterradas, adaptáronse aos países de acollida, aportaron man de obra, traballaron no servizo doméstico, en a agricultura, Foi o caso, por exemplo, da guerrilleira Consuelo Rodríguez López, que veremos despois no audiovisual. Coseron e teceron, traballaron como comerciais, rexentaron pequenos negocios, foron profesoras en centros de ensino creados polos exiliados, cultivaron a escrita, iniciaron actividades no mundo das artes escénicas, axudaron á creación de infraestructuras culturais, editoriais, asociacións, revistas, programas de radio, e moitas seguiron coa actividade política. Cando viaxaron coa familia, a loita do día a día por sobrevivir converteu a moitas en protagonistas principais do exilio. Todos estes oficios e traballos que acabo de citar, en todos estes oficios están contempladas todas estas mulleres eh, autoras destes textos. Cito só dous exemplos para non facer prolixa esta referencia antes de entrar en Silvia Mistral. A coruñesa Carmen Parga, autora de Antes, antes de que sea tarde, Estivo, 17 anos exiliada en países do oeste, en Rusia, Xugoslavia e Checoslovaquia, e no ano 55 marchou a México coa familia. Para axudar a sobrevivir, traballou coa comunidade campesiña de Llableica na recollida de produtos. Fixo traballos de albanelaría no edificio dunha clínica. Exerceu de sacristá, teceu roupa de lá para vender. Deu clases de español, particulares ou en centros oficiais. E en México exerceu como profesora e dirixiu un centro de arte. Maribí Villaverde, con tres exilios, por eso ela titula titula a súa autobiografía Tres tempos e a esperanza, Marí Villaverde, digo, explica moi ben como evoluiu desde que chegou por primeira vez a Buenos Aires, sendo adolescente. Ela di, 17 anos durou o meu segundo exilio en Buenos Aires. Os meus estudios oficiais quedaran interrompidos coa sublevación militar, o que limitaba as miñas posibilidades, pero non me acobardei por iso. Non quería ficar sendo ama de casa, así que puxen a miña vontade en marcha, en marcha e fun facéndolle fronte a diversas actividades. Unha pequena industria de cintos, traduccións do francés, cortei e cosín roupa, colaborei con Ramón e finalmente fun xente comercial. Que sei eu a de cousas que ocuparon o meu tempo todos eses anos. Traballei moito, pero non me sentín satisfeita. Comprendín que a adversidade me fixera valorar as cousas doutra maneira e sentínme capaz máis segura de min mesma. Dada a longevidade do dictador, algunhas xa non te, se plantexaron a volta e perderon para sempre os soños alimentados durante anos. Ficou en terra francesa, por exemplo, María Casares Pérez, ela la marchara en novembro do 36 desde Madrid a Francia e a morreu. María Casares deixou escrito que cando unha, exilia, cando unha está exiliada unha vez, está o para sempre. Así foi no seu caso. Porén, as postais enrugadas da Coruña, as fotos da infancia coa familia, coas amizades, estaban na súa casa de la Verne. Galiza estaba con ela cando visitou Buenos Aires e escoitou que os exiliados a chamaban Vitoliña, como cando era unha nena en Montrove. E estaba o acento, a fonética galega que segundo dixo puido liberar ao interpretar a Mari Gaila de divinas palabras. Carmen Parga soñara con construir unha casa ao lado da ponte pasaxe da Coruña, nun solar da súa nai, mas tiveron que vender o terreo para sufragar os gastos da chegada a México, onde morreu en 2004. A coruñesa Carmen Soler, despois de estar en Francia dous anos, cun fillo e separada do seu home que xa estaba en México, viviu neste país de zanos e despois volveu a Xenebra, onde morreu no 92. Xira Alonso Brufau, coruñesa, nunca volveu de México. Morreu en 1970. Ela iniciara os seus diarios, dous diarios, un que titula Diario de Tordoya e outro de Actopan. E iniciáraos en 1938 e finalizou no xusto a chegar a Veracruz cos tres fillos, como lle prometera ao seu home, o pintor Francisco Miguel, fusilado en setembro do 36 e coas mans amputadas. Os diarios, como dixen antes, recuperáronse 50 anos despois e publicáronse nesta colección, Mulleres, que publicaba, que editaba a nosa terra. A guerrilleira Consuelo Rodríguez López vive en Ildegué, como adiantei antes. Non quer volver. Desde 1949, só veu a Galiza catro veces, con motivo das homenaxes aos pais e irmáns e ao seu compañeiro, fusilados polo franquismo. Outras regresaron, María Tobío e Concha Castroviejo, no 48. Maribí Villaverde, Isabel Ríos, desde Argentina, en diferentes momentos, igual que placeres castellanos. E paso xa a Silvia Mistral. O texto pioneiro de, do memorialismo feminino é de Silvia Mistral, que en realidad eh, se chamaba Hortensia Blanche Pita. Este é o seu nome literario. O libro eh, titúlase Éxodo diario de unha refugiada española. Non sobrarán unhas palabras sobre a autora porque, posiblemente, haxa aquí persoas que pouco ou nada saben dela, nen da súa obra, ainda que houve unha redición dun hispanista, Xosé F. Colmeiro, en Icaria, no ano 2009. Hai un lugar perto de Vilalba que se chama Can de Mil que ten moito a ver con ela. De aí procede a familia materna de Silvia Mistral, nacida na Habana en 1914. Arredor de 1920, trasládase coa familia a Vilalba e ali permanece até 1926 anos que marcaron a súa infancia e adolescencia, como lembrou anos máis tarde nun libro de poemas Madre Poras, de prosa lírica, que se chama Madre Poras. Diela, Apelé nuevamente a mi infancia, la recorrí desde, desde los linderos más lejanos de mi memoria. Galicia surgió ante mí como fondo a mis días más felices, cuando yo andaba de corre-corre por los vados. Mi madre cantaba en gallego dulcemente, un cantar cuya letra jamás olvidaré e reproduce o cantar. E, no seu arquivo consérvanse moitos eh, poemas en galego, textos en galego. Era unha muller que nunca perdeu aquela lembranza dos anos da infancia. Coa ditadura de Machado e coa advenimento da República en España, a familia regresou a Barcelona en 1931. Ela comenzou a traballar de axudante nun laboratorio químico, máis a súa vocación era escrita. Aos 18 anos iniciou as colaboracións no suplemento literario de las noticias e máis tarde en el diario gráfico. Apaixonada polo cinema, fixo crítica cinematográfica en diferentes revistas e realizou tamén algúnas adaptacións para determinadas compañías. Afiliada á CNT, durante a guerra colaborou nas revistas Umblar, Umbral e Solidaridad Obrera e publicou crónicas de guerra en La Vanguardia colectivizada pola CNT e a UXT e dirixida pola coruñesa Mariluz Morales. Aquí fago unha paréntese para comentar unha anécdota que me sucede no 2001 e que revela moi ben, ilustra moi ben a invisibilidade das mulleres Mariluz Morales. Morales foi unha eh, escritora e xornalista coruñesa con abundante obra, unha figura importantísima. Morreu en 1980, creo, bueno, agora mesmo non lembro exactamente, entre os 70 e 80. Ela, como digo, no, no, no 38 foi nomeada directora de La Vanguardia e cando no ano 2001 fun por motivos de traballo a Barcelona, quedei ali dous días para investigar un, algo máis sobre ela, fun a La Vanguardia, dirixínme ali a información e preguntei, mire, quería ter máis información de Mariluz Morales que dirixiu La Vanguardia o señor que me atendeu miroume cunha cara de tal abraio que debeu pensar que eu lle dicía unha auténtica barbaridade. Non, mire, señora, ninguna muller dirixiu la vanguardia. Dixeu, mire, sí, por favor. Sí. Non, non, señora, non insista. Bueno, tiven que teimar e teimar e dar a lata ate que me dixo, bueno, vou na por en contacto coa persoa que, que leva o arquivo le chamou isto. Aí aquí unha señora que di que que investigar sobre Mariluz Morales, que foi directora de La Vanguardia. Sí, sí, claro, teño aquí cousas dela. ¿Eh? que son anécdotas que revelan moi ben esa invisibilidade. Retomo. E volvo a Silvia, a Silvia Mistral. O 24 de xaneiro de 1939 inicia o seu diario Éxodo. Relata o derradeiro día na casa nun barrio obreiro de Barcelona. Conta a súa última noite. Non sabe aonde vai partir. E a máis queixase de que marcha toda a forza vital. Marchan perto de 400.000 persoas que desprecian o fascismo. O fascismo. Iría despois por Girona, Pons de Molins, por Llançá, E aquí atopamos tamén estremecedoras paisaxes, pasaxes que tamén se repiten na autobiografía, por exemplo, de Carmen Tobío e de Carmen Soler, que relatan tamén a saída desde Franc, desde Barcelona, desde Cataluña a a Francia. Así, con estas pasaxes e outras moitas, relata Silvia Mistral a entrada en Francia o 5 de febreiro do 39. Con anotacións case diarias, en Éxodo, están as experiencias de seis meses de exilio como refugiada en Francia e a viaxe no Ipanema, reunida xa co seu compañeiro Ricardo Mestre, que estivo durante ese tempo no campo de concentración de Archelet-Sirmer. Embarcaron 11 de xuño, de xuño con destino a México e, curiosamente, tamén ía naquel barco Carmen Tobío como relata en anacos de vida dunha muller galega. Mas que foi de Silvia Mistral no exilio antes de pasar a comentar Éxodo, unhas liñas moi breves. Ao lado de algúns traballos de supervivencia, como por exemplo vender colonias polas casas, continuou escribindo contos e crónicas mexicanas ilustradas pola fotógrafa un húngara Katiorna, a quen xa coñecera durante a guerra escribiu novelas, volveu á crítica cinematográfica, publicou un fermoso libro de prosa lírica, Madréporas, e colaborou en diferentes cabeceiras mexicanas e cubanas. Escribiu moito, por vocación e para axudar a economía familiar, para ensinar e construir, e tamén para non esquecer. E para poder lembrar mulleres excepcionais como Esperanza Villanueva, a quen despois aludirei. Morreu o ano 2004. Éxodo publicouse primeiramente por entregas nada máis chegar Silvia Mistral a, a México co seu home de, feu, de, beu, bueno, de de buscar a forma de publicar e saiu por entregas no xornal mexicano OI con ilustracións do pintor sevillano Carmona, refugiado en Barcares e tamén exiliado en México. E a xeña de, de finalizar a publicación por entregas en OI publicouse en libro. Bueno, esta é unha foto xa, a foto de Radeira, unha das fotos de Radeiras antes da súa morte. Digo que primeiro se publicou eh, eh, por entrega, así é curioso que aquí aparecen un seudónimo, Silvia M. Robledo, segundo me, me explicou a filla, porque tiña medo ás represalias que podía haber sobre a súa familia que vivía en Barcelona. Mas, cando se publicou xa en libro, en Edicións Minerva, xa saiu co, co seu nome literario. O prologuista, o prologuista do diario León Felipe escribiu moi acertadamente esta frase, que pode considerarse un presaxio. Tenemos unha mala memoria los españoles que nos olvidamos enseguida de todo. Todo aquello parece que ya no es más que agua pasada, pero é sangre, sangre todavía, sangre que corre y grita. Isto eh, o prólogo está datado en febreiro do 40, ou sea que estaba escrito Así, inmediatamente despois de se producir eh, todos aqueles feitos. Por iso sinala a necesidade de contar e engade nese en prólogo. Usted lo cuenta bien, Cuando el argumento es rico basta con ir contando. Las mujeres saben ustedes contar bien y con sencillez. Cuente usted, amiga Silvia, para que non se nos olvide nuestra historia. O comezo do exilio en Francia foi tan desgarrador que ficou gravado a lume na súa retina. Unha maré humana atravesou os Pirineos orientais a fins de xaneiro do 39, corrunxir dos trimotores ameazando o espazo. En camións, coches, mulas, en carros, a pé, con sacos, con maletas e ás veces con criaturas no colo, ou no ventre, criat... Criaturas no colo levaba Carmen Tobí, un neno de cinco meses, e Criatura no ventre levaba Carmen Soler Llopis, que estaba grávida de sete meses. Miles de persoas unidas por unha única vontade, a de fuxir, formaron aquela columna interminável de que ficou constancia gráfica. Ao pisar terra francesa, viría a tristura engadida pola separación familiar, os homes por un lado e as mulleres polo outro. Comezaron a ser metidos, empurrados, como, como fose en campos de concentración, dos numerosos campos de concentración que houbo no sur de Francia, Archelet-sur-Mer, Saint-Cyprien, Barcarré, Gure, Arde, Briançon, a Silvia Mistral e a outras mulleres levaronas a Archelet-sur-Mer, mas volveron arrepiadas ao autobús que ia deixando onde podía Todas aquelas persoas refuxiadas non quixeron ver máis e acabaron nunha casa deshabitado, deshabitada dun pobo mineiro en Lemage, departamento de Gaja. Ela relata e creo que que ten moita moita relación o que ela conta coa chegada a ese campo de de refuxio co que estamos coas imaxes que estamos vendo. En Axelé es más fácil entrar que salir. Una playa inmensa y nada más. Ni caseta, ni agua, ni comida, ni enfermeros, ni medicinas. Solo la arena y el Mistral y los senegaleses. Altos y negros semejan niños a los que se ha dado un fusil y un uniforme y, un uniforme y una orden de matar. Nadie puede imaginar cómo es esta playa con el frío y en la noche. Y más adiante. Como bestias, tras los alambres, los españoles, sin mantas, sin comida, sin sol, heridos, moribundos, son lanzados al desierto de arena. Un poco de paja sobre ellas sería un lujo. Las órdenes son feroces: dan una lata de sardinas cada 24 horas para 15 personas. Dos o tres niños se mueren cada día. Estas imágenes. da chegada a Xelé e a outros campos ficaron ben plasmadas na, na serie que fixo eh, o pintor Uxío Souto de Cuntis, tamén exiliado e tamén nun campo, nun campo de refugio, primeiramente, en Francia, nesta, nesta, nesta serie que se chama Campos de Concentración. Éxodo é un libro impactante, escrito no momento en que suceden os feitos, coas feridas a flor de pel e con grande altura literaria un testemunho daquel éxodo colectivo que constitúe un documento de enorme relevancia histórica, escrito coa vontade de o publicar. Outros textos estiveron gabados, guardados nas gavetas 50, 15, 25 anos en publicar. Yo tomo nota si me vuelco en el diario de una refugiada con toda el alma. Anota o 21 de marzo. Ainda que o molde xenérico escollido é o diario, semella que a autora quixo darlle un sentido máis universal ao relato. Non exclúe, por suposto, o dato persoal, porque sería unha contradicción coa natureza deste xénero. Mas hai poucos detalles íntimos, até o extremo de non citar o nome do seu compañeiro e de outros amigos que estaban en campos de refuxo, ao que sempre alude co pronome el, en mayúscula. Las mujeres, diela, con un afán loco buscamos por los campos de concentración a los familiares perdidos. Yo logro, a los pocos días, hallarlo a él. Silvia non buscaba só o seu home, non se limitaba a sobrevivir únicamente, porque neses en meses, entre o grupo de mulleres coas que compartía casa en Le Mach, escribía cartas a Orán, Suiza, Argentina, Cuba, pedindo axuda e cartos. Lía xornais franceses, libros de teoría anarquista, as fábulas de Iriarte, cita. Aprendía a ler e a cantar en provenzal. Traduciu a Lima Galí de Federico Mistral. Ensinou a ler a Esperanza Villanueva, a compañeira que a cuidaba cando estaba enferma. Mais se hai algo que quero salientar deste diario é o protagonismo feminino. En o discurso narrativo, a utilización dun suxeito nos feminino que alterna co eu autobiográfico, como un medio de autorrepresentárense, de mostraren as mulleres o seu mundo social propio, de recoñeceren os seus sinais de identidade. Son moitos os exemplos ao longo do texto. E aí teñen algúns. Mentre non chegou a partida, porque ela di, e eso hacemos todas, soñar con el día de la partida. Mentre non chegou a partida, ela, e o resto das compañeiras tiveron que enfrontar numerosos problemas. O primeiro, o da repatriación. As xentes de Franco convidábanas a voltar a España, dicíanlles, a la ternura de sus padres. Mais elas, resolutivas, valentes, preferiron seguir cos seus, como di ela, por ideas e por sentimentos. E plantexábanse que de apareceren con ordes de repatriación, Na súa casa, barallaban ocultarse na montaña, ir para un campo de concentración, berrar, saltar polos tellados e mesmo finxir querer suicidarse. Isto é o que nos relata ela. E di, eu prefería o cárcere a un regreso. Ainda hai máis, señores cunha actitude paternalista que a autora pensa que tal vez eran policías secretas, ofrecíanlles ir a traballar a Marsella ou París, ben retribuídas e con papéis legais para residiren en Francia. Tratábase, en definitiva, eh, un convite para se prostituíren. A ver, en el... Sí, está aquí, sí. Polo noxo que lle produciu aquel feito, Silvia escribiu ao Comité Británico de Axuda a España que respondeu textualmente siendo máis angustiosa la situación de los hombres no podemos dedicarnos a las mujeres é evidente en, todos estes, en todas estas pasaxes outras moitísimas máis o propósito de denuncia da escritora abuso de poder marxinación e degradación das mulleres consideradas meros obxectos sexuais no pequeno pobo de Lemache comezaron as críticas. A maledicencia contra as refugiadas españolas. Un grupo de mineiros visitábanas e fixeron unha colecta para as axudar. Convidábanas a sair daquela clausura e ían ao café, ao cinema, a bañarse no, río. Saían a outros povos para falar con outras refugiadas, daban paseos pola montaña, Porque eran, como di Silvia, mulleres novas, sanas, sinceras, que querían esquecer por uns momentos que eran refuxiadas, mas cen ollos a seguían por entre as oliveiras. A situación foi tan extrema que recibiron un aviso, dixeronlle, están a causar escándalo nas xentes do pobo dicíanlles naquela nota. E non poderán sair sen autorización, ou do contrario, serán multadas e consideradas estranxeiras en situación irregular. Silvia escribiu de inmediato unha carta que asinaron todas. E dicía: "Sabemos respetar la hospitalidad francesa e poseemos el suficiente entendimiento para ser en Francia lo que fuimos en España, ciudadanas conscientes." Citei antes a Esperanza Villanueva, porque foi unha compañeira que, que, bueno, coa que tivo unha grande amizade e que a apoiou sempre. Esta compañeira ensinou na ler, foi tanta lembranza que quedou dela que antes dicía que Silvia escribiu tamén para non esquecer. E en 1960 escribiu este texto, este artigo, nunha, nunha revista en libertario de La Habana, que se chama La mujer en la guerra, Esperanza la, la miliciana, por Silvia Mistral, un artigo que la guardou no seu arquivo acompañado, acompañado desta, desta foto que teñen na imaxe de Esperanza, eh, a que ensinou a ler e a escribir de 1939. Nestes meses, no refuxio de Lemage, Silvia Mistral, a quen no povo chamaban a doutora, non esqueceu satisfacer as súas necesidades de índole intelectual e, alén da lectura e escritura, buscaba espazos de autoexpresión que transcendían as paredes daquela casa deshabitada que o alcalde lle excedera como vivenda e promoveu, xunto con escritores, debuxantes, pintores, cineastas, escultores, compositores e xornalistas que estaban no exilio no campo de concentración de Barcares, como digo, promoveu un manifesto a la intelixualidade francesa. Ela figura á cabeza do comité que levou aquela iniciativa. E isto explicao na anotación correspondente ao día 2 de abril e explica máis que el grito rebelde del artista injustamente olvidado é es unha especie de truco elegante para lograr cierta atención sobre nosotros e resolver problemas de vida porque ela se queixaba de que debido a súa apariencia externa eran considerados prácticamente como xentes incivilizadas e quería un recoñecemento. ben, Aberían moitos máis comentarios que facer sobre este libro de Éxodo, máis hai que organizar o tempo e teño que pasar xa a María Teresa al bajar que é a segunda na que me vou centrar. Perdón, pasouseme esta esta diapositiva que como produto daquel manifesto organizáronse unha serie de actos e un deles De, do 29, hai constancia dun deles, o 29 de maio de 1933, aparece aí tamén o som, o nome de Silvia Mistral, eh, cunha serie de intervencións ou de cantos, eh, do que é a partida no no Ipanema, aonde chegaron a Veracruz o 8 de xullo. Ben. Levo moitos anos ansiando a liberdade querendo que se escoite a palabra das mulleres e que digamos todo o que temos que dicir, que é moito. Así se expresou Teresa Albajar o 3 de marzo de 2007 cando subiu ao palco do Teatro Principal de Santiago nun acto de homenaxe ás mulleres represaliadas. O que tiña que contarnos María Teresa Albajar xa oficio nas memorias, nestas memorias dunha republicana publicadas hai tres meses. Tamén contou nas, nalgúnas cartas que crucei con ela moitas cousas nestes últimos anos. Na bibliografía que se foi publicando sobre memoria histórica a partir da década dos 80, e no medio dos relatos de tanta traxedia, de tanta dor, de tanta anguria que veu após o levantamento militar do 36, aparecía sempre xunto a outras a historia do Salvajar López, familia republicana da Coruña, penso que, que ben coñecida, polo menos por algunhas persoas. A ese coñecemento contribuíron tamén as outras publicacións sobre Nai e Pai e as memorias de Ana María, de Javier e un libro sobre Amparo. En todo este material bibliográfico aparece, claro é, o nome de María Teresa, a máis nova dos catro irmáns e tamén a máis descoñecida durante anos. Ela foi xustamente coa Nai a que peor o pasou, Sen ningunha dúbida. Nestas publicacións o único que hai sobre ela son datos fragmentarios. Entre 2007 e 2009, bueno, aquí hai constancia dun acto E outro digo que entre 2007 e 2009 tivemos ocasión de escoitala en varios actos. Nesa etapa, o Goberno bipartito, a través da Dirección Xeral de Creación e Difusión Cultural da Consellería de Cultura, deu apoio institucional a todo tipo de actos de reparación e homenaxe a represaliadas e represaliados. En varios destes eventos estivo María Teresa daquela, puidemos completar algo o perfil desta represaliada, mas non abondaba. Ela tiña moito máis que nos transmitir. Na altura en que a coñecín, que foi xustamente en 2007, souben que iniciara a vía xa bastante tempo o relato da súa vida, a súa autobiografía, o relato das súas experiencias. Souben tamén que as interrompera Malia estaren bastante avanzadas e os folios escritos estaban guardados nun caixón convencida de que era unha historia que tiña que facerse pública, animeina un día sí e outro tamén a que continuase. Así o fixo e pagou a pena. Era a voz que nos faltaba para completar a historia familiar, mas non só, porque a súa é unha voz a engadir a recuperación da memoria democrática e da memoria das mulleres. Aquela familia que se separou en 1936, bueno, o pai César Albajar Dieguez fora nomeado gobernador civil de Soria arredor dun mes antes do levantamento militar e a comezos de xullo, máis ou menos, reuníronse con ele en Soria eh, a súa muller, Amparo López Gian, unha, adiantada, unha muller adiantada ao seu tempo, e María Teresa. Entón, aquela familia dicía, nunca máis se volveu reencontrar xunta. Anai morreu no exilio en 1942, de morriña, de saudade, como sempre repite Teresa Albajar. As tres fillas e o fillo, cunha dura historia persoal seguiron os camiños, os camiños dos vencidos. E desde 1936, os catro irmáns reencontráronse por primeira vez en París o ano 1965, no enterro do Pai. María Teresa era unha nena moi feliz a brincar no adro de Santa María do Campo, no campo da Rata, a bañarse e xogar na praia do Parrote, a agardar con impaciencia a semana grande das festas da cidade que traía diversións de todo tipo. Desde que aprendeu a ler con soltura, foi unha ávida lectora. Lía todo o que caía nas súas mans, unha afección que nunca abandonou. Na súa familia, achou o marco privilexiado para as súas inquedanzas culturais e políticas que a xiña espertaron. Desde moi nova viviu o ambiente republicano. Ao pai seguía aos mítings, coa nai participou en numerosos actos da agrupación republicana femenina. Nas tertulias que se celebraban na casa, en diferentes eventos, nos anos do exilio, Coñeceu numerosas personalidades da vida política e cultural e foi absorbendo como unha esponxa unha serie de coñecementos e un posicionamento ideolóxico nidiamente galeguista e republicano desde a idade moi tempera. Unha das persoas que máis admirou e admira foi Castelau, a quen lembra en diferentes pasaxes das súas memorias. Anos máis tarde coincidiría co político galeguista e escritor en Madrid, Valencia e Barcelona, en circunstancias ben diferentes, entre bombardeos, frío e fame, e coas novas que chegaban de Galiza para lles comunicar os asasinatos de amigos moi queridos e de xentes coñecidas, e coa anguria das novas que non chegaban da súa irmá Ana María e do seu irmán Javier isolados, vixiados e perseguidos, no caso de Javier, na casa familiar coruñesa ainda non cumprira 15 anos cando saiu coa nai para se reunir co pai en Soria. Alí os colleu o golpe militar. Virían despois case 30, 30 anos en que a súa vida foi un continuo peregrinar por diferentes lugares. Por esta orde, bueno, esta é... Por esta orde viviu primeiro Soria, Madrid, Esta é unha imaxe do 37 en Madrid, Valencia, Barcelona. En Barcelona ficou soa porque mandou marchar aos pais e de vos que corredes un perigo grande cando estaban entrando as tropas franquistas. Os pais marcharon a Francia e envolta nun capote de militar Conseguiu un mes ou un mes e pico despois viaxar a Coruña nunha viaxe que durou cinco días. Esta é unha carta que lle escribiu a Nai en febreiro de xa desde o exilio dicía Soria, Madrid, Valencia, Barcelona, volta a Coruña, onde permaneceu un ano, en ese ano, cinco ou dos meses estivo encarcerada, Bimutier na Normandía, na, Nor na Normandía Montobán, esta é unha imaxe de Montobán, cos cuáqueros, cos que traballou nas oficinas, Barcelona de novo, París, Girona e Madrid máis unha vez. Unha peregrinaxe tamén por diferentes domicilios onde residiu cos pais, con amigas e amigos que a acolleron, en cuartos de hostais cando xa tiña que facer fronte á vida en solitario, nun convento de Dominicas de Barcelona onde tivo que ir cando marchou, cando tivo que sair da, da casa por separación, nunha casa de misioneiras seculares en Girona, onde tivo que deixar as dúas nenas pequenas mentres trataba de recuperar o seu traballo en Madrid, En esta cidade, en Madrid, estabeleceuse en 1960 cunha certa estabilidade cando menos económica. E ali residiu até hai seis anos que pasou a vivir a Sevilla onde está agora. Memorias dunha republicana e a autobiografía dunha muller atravesada pola represión desatada tras o golpe militar. E a autobiografía dunha loitadora, dunha supervivente, dunha rebelde. Sabes que son unha rebelde, dicíame nunha carta. Dunha muller que defendeu desde a liberdade a súa vida amorosa, nun tempo en que as mulleres semella que tiñan que pedir permiso para vivir, para amar camiñante solitaria polo escuro bosque da incomprensión, do machismo imperante, moitas das circunstancias que atravesou son producto dun tempo en que o control da moralidade constituiu unha verdadeira obsesión para os franquistas. O novo ordenamento xurídico após a, a sublevación trouxe consigo o regreso aos papéis tradicionais das mulleres para as mulleres, porque, segundo rezaba un comentario editorial en 1939, en Arriba, titulado Contra feminismo, feminidad, cito, la única misión asignada a la mujer en las tareas de la patria es el hogar. Naqueles anos escuros, opresivos, en que a sección feminina e a igrexa xogaron un papel determinante, houbo mulleres que saltaron por riba daqueles muros de pedra, con coraxe, con dignidade, e María Teresa foi unha delas. Hai nestas memorias como dous grandes eixos. Por un lado, o relato da etapa da República, da guerra e da posguerra, ou seja, o relato dos feitos, o relato do colectivo, e polo outro está o relato da súa vida privada. Aquí hai diferentes, eh, seleccionei diferentes pasaxes do relato do colectivo cando saen de Soria por unha porta do goberno civil e está entrando polo outro lado da cidade, están entrando os fascistas. Ela comenta como lle pisaban os talóns eh? e logo eh, virían xa chegando a Madrid, ven xa a parte en que, bueno, en que nos conta os bombardeos indiscriminados, as colas intermináveis nos comercios, para conseguir algún alimento que era moi, moi difícil realmente. Eh? E este texto creo que é bastante ilustrativo. Non tiñamos case de nada. Cando dispuñamos dun anaco de pan medio valorento, mercado, con penas e fatigas, algún acaparador, non había nada na casa con que o acompañar. Se conseguíamos uns tomates tan maduros que era preciso cociñalos en salsa, non había pan e comíamos a culleradas. Alén da fame, aquel inverno pasamos un frío espantoso. Nalgúnas casas até queimaban os mobles. Nos íamos ao retiro que estaba face a nosa casa buscar polnas de árbores. E logo, cando pasa a Valencia, conta algo que a deixou moi impresionada. Era a comezos de Xaneiro, do 30 trin... do 38. Aqueles días houve un bombardeo espantoso. As bombas caeron todas na Rúa da Paz. Eles, vivían, a familia, ela, os pais vivían nunha pensión da Rúa da Paz. Corrín cara a Rúa da Paz e ali encontrei, bueno, encontrou a súa nai, chorando, retirando cascallos e balbucindo. Meus filliños, pobriños, meus filliños, pobriños. Unha das bombas caera nunha perruquería en que estaban algúns nenos agardando turno para cortar o cabelo. Puido ver os cadáveres enaquizados polas bombas. Por Valencia víanse pernas e brazos pendurados dos cables da electricidade, volvín topar con aquel horror. Conmóvenos a narración dos acontecimentos externos, de todo o acontecido á súa familia, a outros republicanos e republicanas, ás amizades. É un feito a sinalar a presenza constante de outras mulleres, Ademais da aboa, da nai e das irmás, outras mulleres coas que foi anoando lazos de amizade que se comportaron como verdadeiras irmás en momentos de auténtica necesidade, como Felicité Velázquez, descendente de galegos a que coñeceu en París, ou Julia Zalvidea, directora da Casa de Misioneiras Seculares de Xirona, por citar só dúas. Son exemplos de actitudes solidarias e a solidade a que me refería antes, estrategia común con outras escritoras. É unha actitude solidaria que ela tivo con moitas mulleres que acolleu algunhas, que, bueno, as acolleu na súa casa cando xa estaba en Madrid por estaren grávidas e seren rexeitadas pola familia. A vida de Teresa que aquí nos relata flutúa entre a incertidume, a loita pola supervivencia e os desexos de liberdade. Ela sempre di que entre tres amores que presidiron e presiden a súa vida. Galiza, a república e a liberdade. Hai nas páxinas das memorias unha denuncia da represión colectiva e ao mesmo tempo a afirmación das súas conviccións republicanas e a denuncia tamén da represión feminina e da carencia dos de, de dereitos das mulleres. Ela conta, por exemplo, vou acabar xa, xa estou acabando, porque senón, bueno, é unha tiña hora e media, non? Contando que son 17 minutos para o documental, estou en hora. Sí, Vale. Eh, digo que conta, por exemplo, con moito detalle todo o que tivo que pasar para conseguir o que daquela se chamaba de, non sei se se chama. Eu non sabía nada disto, non sei se era unha figura xurídica. Ela referiuse ao de, refírese nas memorias ao depósito de muller casada. Pregúntelle que significaba iso, e o depósito de muller casada naquela etapa dos 40 era eh 50, era iso xustamente era depositar noutra casa a unha muller cando se separaba. Claro, daquela era separación de corpos, nada máis. Era separación eclesiástica, os nenos, os fillos ou fillas que ao cargo, dos maridos ao cargo do, do marido, elas tiñan que sair da casa. Ela tivo que sair da casa, primeiro a casa unha amiga, despois as dominicas, en fin. Non vou desvelar porque eu tamén quero que, que a xente lea o libro, evidentemente. A súa voz narrativa deita luz sobre aspectos silenciados. Por iso, a imaxe que proxecta de sí mesma contrasta co modelo de muller tradicional, reforzado cos valores patriarcais que defendía a ditadura. Neste sentido, comento xa o segundo eixo das memorias, a vida privada, son ben ilustrativas as pasaxes en que alude a cuestións relativas á sexualidade feminina e mesmo á súa propia algo que non abunda nos outros textos, non vin dos outros textos ningunha alusión. Unha sensualidade negada que as converteu en auténticas ignorantes neste terreo, como ela di, ignorantes, é o termo que ela utiliza. E como consecuencia, a ingenuidade que a acompañou nas relacións con algúns homes que tentaban aproveitarse dela, e dá os nomes algúns galegos. Neste relato do máis persoal e íntimo, María Teresa trasládanos a corazón aberto e cunha sinceridade abraiante, amores, desamores e penurias, moitas penurias, para sacar adiante as tres fillas e o fillo, catro criaturas de dúas parellas que abandonaron as súas responsabilidades como pais. Nun artigo que apareceu cando, saiu, cando se presentou aquí este libro en Culturgal, que apareceu en Sermos Galiza, a xornalista Carme Vidal sinalou que este é un dos poucos textos autobiográficos en que fica escrita a vida privada. E así é, efectivamente, María Teresa é unha muller transparente que non foxe dos temas máis espiñentos como o maltrato psicolóxico, en algunha ocasión físico, por parte do seu primeiro home. Toda toda unha lección que tiramos das súas duras experiencias que converten a súa autobiografía, como a de outras escritoras, nun texto útil, ben proveitoso para futuras xerazóns, un texto que denuncia tamén o abuso de poder, a falta de dereitos, a marxinación, porque nel hai valentía, non victimización, e porque abre discursos de liberdade. Nada dixen da forma en que está escrito e tres, tres frases para finalizar con María Teresa e pasar a un pequeno epílogo. María Teresa é unha muller autodidacta, a guerra interrompeu a súa formación, mas sempre devorou libros. É unha muller culta, sempre en constante, sempre estivo en constante proceso de autoformación, de, de aprendizaxe, interesada polo teatro, formou parte dun grupo en Barcelona, e ten unha forma de contar que nos engaiola. Esta forma de narrar trasladou unha as súas memorias. A miña preocupación durante o proceso de elaboración desta edición foi xustamente a de traducir con absoluta fidelidade o original non devín de facelo todo mal de todo, porque a súa neta Diana, a que sempre conviviu con ela, agradeceume que mantivese o seu estilo literario. Lembrei eh, dous relatos autobiográficos, imos ver a seguir un terceiro, lembrei algúns fragmentos doutros textos nesta intervención que xa concluo, historias de vida de mulleres galegas que foron abrindo cos o espazo que arelaban. Mulleres que tomaron a palabra para rachar co silencio, para rachar coa posición marxinal con que ficaran retratadas. Foron vítimas, sí, como son todas as persoas que pasan pola experiencia dunha guerra, mas foron tamén resistentes, cos seus textos autobiográficos escapan desa gaiola sociosimbólica que o xénero impón a cada tipo de textos. Proxectanse nunha dimensión pública e cultural, desvíanse da norma, son transgresoras. Porque, como poñen de manifesto, nos seus textos, nos seus relatos, non estiveron illadas en torres de Almafí. E coas súas palabras acesas, correlato relato das súas accións, das súas renuncias, dos seus sufrimentos. Son voz a ecoar nos espazos da reconstrucción da memoria, ancorados en estereotipos e en estruturas de dominio. Son campá, facho, que nos permiten escoitar e iluminar eses mesmos espazos onde antes só había silencio e escuridade estas galegas abriron portas e xanelas para berrar, para denunciar, para amar, para cantar. É curioso que as alusións ao canto que hai en algúns destes textos, en varios textos autobiográficos, son como un elemento identificador da, da colectividade. Mulleros que abriron portas e xanelas para navegar, como Penélopes insumisas, lembro aquí a Xoana Torres, evidentemente. Mulleres que abriron portas e xanelas, en definitiva, para voar, por acudir a esa imaxe da escritora Helen Sisu que di «Voar é o xesto propio das mulleres que aprendemos mil maneiras de por en práctica esta arte e as súas variadas técnicas, atopando, cando o desexamos, pasadizos angostos, segredos entrecruzados». A nosa poeta Xoana Torres ten un verso esclarecedor que enlaza xustamente con el en Sisú. Sí e con el agora si sí finalizo. E di, liberdade e bo son a mesma palabra. Gracias. Sí, sí. Bueno, agora agora imos imos por un capítulo do documental silenciadas, este documental eh, que é do realizador eh, Compostelán Pablo Cés, que casualmente é o meu fillo, eh, sinto me moi orgullosa diso, eh fixo, mm, bueno, eh, baseouse en seis historias do meu libro Mulleres na guerrilla antifranquista galega e un documental que nos deu enormes satisfaccións feitos en un euro de subvención a Gadic interesábanlle outras cousas bueno, ten varios premios de dereitos humanos agora mesmo estamos nun, nun festival de dereitos humanos a nivel mundial que leva, hai 1054 documentais e por certo estamos en segundo lugar que quero, que quero indicar con isto? Quero indicar que o diñeiro é útil, claro, e necesítase para vivir máis os sentimentos non se fan con diñeiro. a transmisión dos sentimentos, quero dicir. Nos tenemos que, Vese, nos tenemos que marchar de aquí. Non, vese, ves. Ah, vale, vale. La bomba piña puesta al tinto, la pistola pronto a disparar, desplegando el peligro de los pasos, el huido lucha por su ideal, la libertad. En la santa que al oírla la tiembres tanta, tanta maldad, por eso él, con su pues al fin tú haces vueltas del traidor. non mo de O servizo no cando o mataron. Eu sí. estaba comigo no previo. Nunha casa de, de soulecín, que sería coñecida entre a guerrilla como a fortaleza, vivía unha familia de nove membros, os Rodríguez López. A raíz da súbelación militar, como eles eran anticlericais, ficaron no, no punto de mira do crego. Ademais, tiñan amizade co mestre da aldea, que era de ideoloxía comunista. Fue claro, con motivo de levantamiento, cuando dos dos hermanas, Rogelio y Sebastián, fueron movilizados. Cuando la guerra estalló, mi hermano se fue a la Mile con los fascistas, obligado. Pero cuando un día vino con permiso, nos dijo: No, yo no puedo luchar en contra de mi ideal. E entón se pasou ás filas republicanas. Eh, pola súa parte outro irmán, Sebastián, tocoulle ir a a a loitar no bando franquista. Eh, foi ferido na fronte do Ebro, mandárono no tres meses con permiso á casa e non volveu. E fixou mesmo que o irmán, agachouse agachouse na casa. Cando pasou iso, Ya vinieron directamente a buscar a mi padre y a mi hermano, registraron la casa, se encontró con mi hermano, hubo un tiroteo y mi hermano mató al, al cabo de la Guardia Civil y hirió er, al soldado. Y entonces pues ya cogieron a mi madre y a mí y nos llevaron para la cárcel directamente a la cárcel del barco. Pero antes de marchar ya nos llevaron todo de casa. Todo. Las ovejas, los cerdos vivos y los muertos. Las, las gallinas, hubo una que se escapó, que no la pudieron coger. Tenía horror de la Guardia Civil. Así que veía a la Guardia Civil echaba a correr de casa. Pasaron seis meses y luego de los seis meses, pues nos echaron en libertad. Libertad, si quieres. Eso no era libertad. Estábamos perseguidas día y noche, la casa cacheada día y noche, igual daba una hora que otra. Libertad, habíamos perdido la libertad. Outubro, 18 de outubro de 1939, eh, aconteceu unha traxedia familiar que marcaría para o resto da vida aos membros, aos membros da familia. Especialmente as dúas irmás e o irmán máis bello que foron os únicos que ficaron con vida. Llegan o tercio á casa con o seu capitán. Eran as sete e meia da mañana. Y me dijo, el capitán dice, ¿a dónde están sus padres? Digo, están en la cama, ellos aún están durmiendo. Dice, Ya no me dijo más nada, traía un palo en la mano y entró directamente a la habitación de mis padres. Y lo primero que hicieron es pegarle unos palos a mi madre y decir, ¿a dónde están tus hijos? Puta coño. Y eso, eso me quedó muy grave. ¿No? no podía soportar y los machacaron a palos ya hasta que no se podían levantar de la cama y a nosotras los tres los dos mi hermana Antonia y mi hermano y yo nos enterraron en la cuadra con las ovejas estuvieron allí y sacaron toda la gente del pueblo delante antecasa. para que vieran lo que iban a hacer con con nosotros. Ebe o tercio, a pitém na porta de noite, eh, tivemos que abrir a porta. Entonces collerono eles, es que mataron, majáronos hasta que non puderon máis. E despois sacaron un arrastros por arriba como lleo. Ya aí cousenamos aí sentado, ya aí couso y cuando la sacan a mi madre y me sacan a mí de la cuadra también a los pequeños no me sacan a mí de la calle y me dice bueno mi madre me abraza y yo me la abrazo y la besé y me dice dice no me sueltes hija mía no me sueltes hija mía la cogieron se cogió a mi padre marcharon yo sentí unos tiros. Marcho a donde sentía los tiros y encuentro una vecina y me dice: Ya no tienes padres. Los vienen de, de matar ahí como perros. Yo caí redondo. No sé lo que me pasó, caí. Y una vecina que nos cogió por casa de ella. Nos cogió para casa de ella, y, y cuando ya recuperé un poco, fui y ya no vi nada. Ya los habían enterrado. Ya los habían enterrado, y lo solo que vi es aún la sangre que corría en el camino. a raíz do fuxilamento dos pais, a casa de Soulecín converteuse nun punto de apoio moi forte para a guerrilla. Por ali pasaron a maioría dos membros da, da federación. E as dúas irmás, o período que vai entre 1939 e 1945, foron axentes do Servicio de Información Republicano de, da Federación. un personaxe verdaderamente notable, Francisco Fernández de Villanueva, conocido como Gafas, decían crear o que se dominou Federación de Guerrillas, montada como se fora unha estrutura absolutamente militar, co seu estado maior, que se constituí oficialmente no paso do ano 42 ou 43, que ten en moitos lugares desa zona, da zona da Rúa, zona de, no, fundamentalmente, os Montes de Casallo, ten campamentos moi estables, eh, ten unha estrutura eh, impresionantemente preparada. Unha estrutura na que hai un xefe militar de cada destacamento, un comisario político, eh, e actuaban preto a forna. Me explico, non exactamente no monte, porque non había eh, contra quen actuar, pero sí que desde ali, a 12, 15 kilómetros, actuaba atacando directamente a cuartelamentos da falanxe, a cuartelamentos da Guardia Civil, etc. ¿no? Rogelio, que lo cogieron en Portugal, Lo cogieron en Portugal, cuando yo estaba en la cárcel. Y cuando salí, ya estaba él en la cárcel doense. Porque lo cogieron herido, él se pegó una bala en la cabeza, creía que iba a suicidarse y se salvó. Yo iba todas las semanas a verlo. Cada vez que iba, traía la ropa llena de sangre y con la piel pegada. Y como lo vi, que sufría tanto, y que no podía salvarse y que estaba condenado a muerte, con mi hermano Sebastián y los compañeros me dieron armas para que yo se las pasara a mi hermano, por lo menos que muriera luchando, como era su ideal. Se descubrieron las armas y lo mataron dos días después. Mi hermano Domingo también venían a por el presiguido, se marchó también a la guerrilla. Cuando mataron a mi hermano Sebastián en el 42 llevaron a mi hermano Alfonso a reconocerlo y él se escapó y entonces pues otro guerrillero más en el monte. outro Rodríguez máis en el monte. E a mí, ya sabes, me llevan a la cárcel, me soltaron tres veces. Unha en León, en Ponferrada e dous veces en el barco. En xuño de 1945 houbo unha grande redada a raíz dunha caída que houbo en Columbrianos, León, elas eh, decidiron marchar ao monte. Mellor dito, os membros da federación pensaron que o mellor era que subiran para o monte porque corrían xa un perigo grande. Ya non teníamos remedio. Entonces ya dice Arcadio e Guardiña, dicen: no, no, vosotras no quedáis ahora, vamos directamente. E non marchamos con ellos a la guerrilla, entonces éramos guerrilleras del llano y entonces éramos guerrilleras de la Federación de Guerrilla con todos os compañeros a nuestro, a nuestro lado. E a Federación, a zona de Casallo, ten un campamento magníficamente preparado que é a Ciudad da Selva. A Ciudad da Selva era un lugar no que construindo cabanas de, de pedra con tellados de colmo, tellados de palla, non? E perfectamente acomodados. Hai creado un comité político no que está representado pois, pues, o PSOE ou outros eh, comunistas cualificados como Elvira ou ¿no? Acebo, que foi máis conocido como Guardiña, non? Este é un dos refuxios que tiña a guerrilla, bueno, concretamente os guerrilleiros e guerrilleiras da Federación de Guerrillas León Galicia, eles chamaban lle chozos. Entón, ainda que a base fundamental estaban eh, nos montes de Casallo, a guerrilla tamén tiña chozos por outras zonas. Eh, Chelo continuou a súa relación sentimental con Arcadio Río Rodríguez, o seu marido de guerrilla, e ela participou o mesmo que os homes en combates e en xullo de 1946, con motivo do Congreso de Reunificación, as forzas da Garda Civil empezaron a rodear aqueles campamentos, houve un tiroteo e morreron dous guerrilleiros, Francisco Elvira Cuadrado e Arcadio Ríos. Mi compañero de guerrilla, mi compañero eterno, está siempre en mi corazón. Y eso no podré nunca olvidarlo. Y también lo perdí. El último suspiro de, de mi compañero y mi marido fue decirle a su hermano, es mi mujer, es tu cuñada, cuídala, no la abandones jamás. Fue la última palabra que dijo y yo nunca lo pude ver más. ¿Tú te das cuenta dejar a mi compañero sangrando allí y tener que marchar yo? ¿Me quitaron las armas que llevaba? Yo no quería vivir, ya era demasiado. Ya era demasiado. A guerrilla abandonou daquela os campamentos os chozos da cidade da selva. Chelo eh, andou durante un ano refugiada por onde puido. e durante outro ano e pico o ano e medio máis estivo en Madrid, na clandestinidade en abril de 1949 conseguiu pasar a Francia. Yo sin un papel ningún ten, tenía ningún papel más que la pistola en el bolso. Para si había que, me pedía la, la documentación, yo respondería con mi pistola. Pasé a la frontera cuando embarqué, Me dejaron en un peñón y yo intenté subir el peñón y al medio del peñón me caí. Sangraba por todos los lados. Pero me volví a coger a las peñas, escalé hasta arriba. Y cuando llegué arriba, me dice un compañero que estaba esperándome, dice compañerina, si es mi mujer ya no se levanta, digo sí, se levantaría, porque si su mujer trae un reguero de sangre desde Galicia hasta Francia detrás de ella, estoy seguro que se levantaría. Poco a poco fusilaron toda mi familia, los mataron a todos, y yo continuo sufriendo la vida hasta la muerte. Ahora, a mi edad, estoy de pie y mientras tenga un poco de vida, mis ideales y mi lucha será hasta la eternidad. Vamos a dar paso a Agenda de preguntas. en una boa pola magnífica exposición, por magnífico testimonio e polo, polo vídeo eh parabéns ao seu fillo, eh supoño que a financiación da Quería saber dónde está gravada esa zona marítima última. Sí, esta zona é onde vive ela, en Il de Ré. En Il de Ré, sí. en esa zona concreta aí está Yuria Cristeva. Está Julia Cristeva. Ah. Aí ten unha casa con o seu marido ah. eh, Felipe Soller. Eh, tuvemos fai uns meses ali na, nesa illa e é unha cousa preciosa que está na Xarante, xusto no Atlántico, no Atlántico francés, sí. que foi tamén invadido por o Prestige. Efectivamente, face a la Rochelle, eh? Sí, xustamente... ao, lado, ao lado da Rochelle, sí. correcto. Eh? hai que, hai que atravesar unha ponte unha illa maravillosa eh, bueno, claro, na illa hai varias poblacións Chelo vive en Pertiño a dous kilómetros dun, dun pobo pequeniño moi bonito que se chama La Flot tamén sí. La Flot, ¿no? Bom, parabéns ah, Moitas gracias Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Buenas tardes. Eh, me gustaría saber si en, en todas o en alguna de estas obras eh, que mencionaste eh, hay algún tipo de apartado o de... eh, donde se pueda ver si hubo o no hubo algún tipo de evolución política en su pensar político. Es decir, si en algún momento tuvieron dudas y se puso en cuestionamiento, porque parece que todos los libros tratan desde una perspectiva, claro, eh, de vivencia íntima, ¿no? Pero me interesa también el apartado político que al final fue la, lo que las puso en esa situación, ¿no? sí. Gracias. Sí. Bueno, realmente, prácticamente en todas. Por exemplo, das que citei hoxe, eh, Silvia Mistral e eh, María Teresa Albajar constantemente constantemente están aludindo a, a cuestións políticas. A propia Silvia, a propia Silvia fala, mesmo censura, critica o posicionamento que tiñan algúns republicanos nos campos, eh, nos campos de refugios, como se organizou a saída a México, ela en concreto estaba nunha listaxe para ir, para ir nunha primeira viaxe, e como cuestionou, porque parece que eh, a división era 33 eh, comunistas, 33 socialistas, 33 anarquistas, algo así era. Entón, ela protestou, ela era unha muñer que non calaba e ficou para unha segunda viaxe no Ipanema. É dicir, que sí, sí, sí que hai eh, esas referencias que ti, que ti citas. Mm, só hai un texto que Non ti, aquí, claro, non ti en ocasión de, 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 de referirme a todos eles no, no espazo que tiña asignado pero de todos estes textos que citei só hai un texto que se escapa un pouquiño eh, digamos da forma en que están concebidos o, re, o resto de textos non? e é o de Carmen Soler Llopis buceando en mis recuerdos pero na miña opinión eh, isto debe ser a que o editor realmente quen editou esas memorias realmente fixo a súa propia lectura Pero en todo texto, en todo texto temos que facer relecturas, non? E a teoría da recepción, a persoa que lee atribúe novos significados, non, a cada texto. E eu creo que ese texto non está o suficientemente lido. E digo isto porque trouxe non porque se saía algunha cuestión desta eh a colación, nas preguntas, no debate, ela comeza hm, bueno, só so relata dez anos, non? Dez anos da súa vida, desde o 37, no momento en que coñeceu ao seu home José Herrera Petere, escritor, Premio Nacional de Literatura no, no, no 1938, E, xustamente, as memorias comezan así, el era bello como un dios, con imaginación poética desde niño e sempre rodeado de poetas, escritores e pintores de antes de nuestra guerra. Bueno, todo eh, estes dezanos anos que aparecen aquí, do 37 ao 47, desde o momento que o coñece casa con él, etc., até que volven de México a Xenebra. Todo o relato xera en torno a Petere, eh, a reiteración onomástica é unha cousa abrayante, Petere, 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 pero logo, Iso, esa imaxe, se non facemos outra relectura, esa imaxe fica reforzada porque o editor que dedica 126 páxinas á introdución e as memorias ocupan 59 páxinas, dedica 126 páxinas á introdución e entón eh, fala do de Petere moito, fala dos fillos, fala de outras moitas cousas, no fala demasiado de Carmen, pero es que cuando fala de estas memorias, insiste una y otra vez siempre manteniéndose en la sombra en la esquina de la fotografía, en la sala de máquinas de un barco que se llevó para siempre una parte de España. Pocas veces habla de su vida privada y esto en lugar de desmerecer su persona, la ennoblece por lo que tiene de sacrificio personal, de amor y entrega a los suyos. Como buena madre, escribe porque se lo piden sus hijos y, por tanto, solícita, comprensiva y maternal, no puede negarse. No existe, por consiguiente, ninguna intención de lucimiento personal, ningún afán de protagonismo. e es que la mujer ha sido pieza clave del exilio, del exilio sin atribuciones ni posibilidad de ostentar cargo político alguno. Bueno, digo isto que constante esta reiteración destas de ideas de negación e tal porque un cambio fixen outra leitura destas, destas memorias. Era unha muller que tiña vida personal propia, era unha muller que eh, estaba estudando para, para enfermeira, era unha muller que tiña a súa cultura, era unha muller que casou polo civil con Petere Eh, xa iniciada a guerra no 37 en contra coa oposición dos pais, era un muller que estivo nos frentes de guerra con el axudando, que afrontou ela soa o paso dos Pirineos cun, cun neno no ventre de sete meses, estivo dous anos, dous anos en, en París, o home xa marchara para México, é que eu fago outra, uh, outra leitura, non? para desvelar un pouco, creo que hai que contar os silencios, o silencio, so que non está dito e desvelar un pouquiño algunhas outras cousas, non? pero polo demais, respondendo, disculpa tanta esta contestación tan longa, pero polo demais a esa pregunta que me facías, pois si sí, realmente sí, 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 en todas estas, en todas estas memorias hai... Polo menos, nótase perfectamente como están identificadas a maioria das mulleres co republicanismo, pero hai alusións directas a cuestións políticas. Eh? Sí. Eh, vostede falou de, de algo moi moi importante na na memoria do, dos exiliados e das exiliadas e dos campos de concentracións en Francia. Eh, é algo eu son francés. Eh, algo do que no que se fala moito aquí, pero do que non se fala en Francia e que será saber se vostede sabe se en Francia hai historiadores que fan este traballo de memoria eh, da responsabilidade da República Francesa do sobre o tratamento dos refugiados españoles en Francia. Imos ver, eu estou centrada sobre todo na, na memoria das mulleres, galegas. Pero de todos xeitos, coñezo de bibliografía. E, bueno, en Francia, concretamente, eu non sei de historiadores que si, si o fixeron, eu non os coñezo, desde logo, porque tampouco estou moi posta nisto. Que si sei, é que hai um, esto, asociacións de exiliados eh? en Toulouse, en outras partes, asociacións de exilados que están traballando moito pola recuperación da memoria. E o que si sei, e ao mellor por iso hai certa carencia deses textos fora, o que si sei en que en todas as referencias que se fan esa pasaxe polos Pirineos a Francia desas 400.000 persoas é algo que aparece repetido en cantidade de textos, eh? non só so de mulleres, tamén de homes. Porque, por exemplo, eh, eh, Carmen Solero narra, María Tubío narra, cantidade de persoas, e coinciden, ademais, porque ían, eh, parece ser por con neve, porque era pleno febreiro, e cun frío tremendo, ían por unha especie de eh, carreiriño, moi estreito, ao lado estaba a montaña e despois había un, pre, un precipicio. Tiveron que pasar as moradas, había perto de 400.000 persoas que despois destinaban a cada campo de concentración. E hai moita xente que fai unha crítica feroz do comportamento eh, dos franceses nos campos de concentración. Unha crítica feroz. O que, o que vemos aí e o que nos narran estas mulleres e homes que fixeron tamén memorias, realmente eran cárceres de area. Tiñan que escarbar, ao principio, antes de que houbese algúns barracóns tiñan que escarbar na area para meterse e protexerse un pouco do frío, pero chegaba un momento que ali había auga, chegaba a auga do mar, tiñan aqueles arámios para separar a auga da, da praia, bueno, realmente é alucinante. Non hai unha persoa que coñeza que escribira o texto que non se queixe do, dese mal recibimento, dese mal comportamento do mal que o pasaron en todos, en todos aqueles campos de convencencia. Iso é o que se reflicte nos textos que eu coñezo. Ahora, esa pregunta de si a historia de tal, descoñezo. Non podría contestar así con precisión. Eh, sí, una, un, un pequeño aporte a propósito de, la, de última pregunta. Eh, en Francia hay una serie de estudios eh, que se hicieron eh, sobre los campos eh, de internamiento que se, sirvieron primero para los, eh, eh, los eh, refugiados eh, republicanos eh, y después eh, fueron eh, utilizados eh, también eh, para eh, los eh, refugiados eh, judíos eh, de varias partes de Europa que se encontraban. Eh, en Francia. Eh, Denis Pechansky, que es uh, director de investigaciones uh, en el Centro Nacional de, de Investigación Científica, ha trabajado en particular sobre, sobre este tema. Él hizo su, su tesis uh, sobre, eh, sobre el tema de, de los campos uh, en, uh, en Francia. Y eh, eh, además uh, hay una serie de, de estudios uh, eh, sobre el exilio republicano y eh, en, en el último periodo también sobre algunos aspectos eh, que habían sido poco poco estudiados eh, como el, el tema de los guerrilleros eh, re, eh, republicanos eh, después eh, del fin de, de, de la guerra civil eh, y, y de la segunda eh, guerra mundial pero por lo que, que conozco yo, la, la dimensión femenina, de, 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 digamos, eh, no está eh, en realidad eh, tomada suficientemente eh, en cuenta. Es, es una historia de, de, de hombres, de, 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 de varones. Y creo que eh, esto es también lo que se puede constatar en los estudios sobre otros exilios, por ejemplo, en el caso del exilio antifascista italiano o eh, aún más en el caso de, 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 del exilio alemán bajo el, el Tercer Reich, que, que ha sido objeto de, de, de muchos trabajos, investigaciones, pero solo en un periodo reciente, digamos, el tema de la presencia femenina dentro del exilio eh, se volvió una, eh, un tema importante de investigación. Antes eh, eran eh, esencialmente historia de hombres eh, con accesoriamente, eh, acompañados por uh, sus uh, mujeres, uh, etc. totalmente, estou totalmente de acordo precisamente eh, indicaba ao comenzo que todos estes textos foron moi tardíos e hai mulleres xa que falaba da, da etapa da, da, da resistencia en Francia concretamente eh, Placeres Castellanos colaborou coa resistencia foi guerrilleira É dicir, que hai mulleres que tiveron unha, un protagonismo enorme na guerrilla, estiveron moi expostas por iso. Pero claro, hai que ir recuperando todas estas historias porque, como, bueno, como creo que puxen de manifesto ao longo da, da miña intervención, eh, todas as experiencias, eh, eh, todas estas historias de vida estaban absolutamente borradas non? do ensino académico, do discurso oficial. Eh? Entón son as propias, as propias mulleres as que comenzaron a publicar primeiro no no exilio, porque estes tres textos primeiramente saíron en o de Mariví Villaverde no 62 en Buenos Aires, o de María Casares tamén saíu fora. Eh, aquí eh, eh en galego son moi recentes porque algúns prácticamente todos son da década de 2000-2010, os cantos anteriores, por lo tanto, é un traballo que que está que temos que continuar e iso estamos facendo. Hola, boas tardes. Eh, en canto ao do, documental, eh, gustaríame saber se si a hora de realizar o documental nas pesquisas que por certo se reflexa moi ben a vida da aldea un pouco así por arriba, sin esas pesquisas houbo algún a, alguna persoa da aldea que amosase digamos como o medo supoño, pero eh, tamén o mellor complacencia hacia outro bando e se si a, si a, persoa a, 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 o persoaxe principal do documental se si a súa vida anterior eh, tuvo amistad se foi un corte na súa vida o suceso que demarca da guerra civil ou se si, ou si, ou si non houve esa conflictividade con outras porque ao mellor tamén podería ser incluso unha forma de dar un paso máis na, documental, porque é como se si só enseña unha imaxe. E eu penso que aí o mellor era simplemente a pregunta esa. Ben, respondo. Sobre a primeira pregunta, a verdade é que, bueno, primeiro foi o libro, entón foro, foron catro anos, catro anos de andar percorrendo vilas, aldeas, serras, montes, non exaxero, porque para encontrar moitas aldeas onde había eh, familiares de guerrilleiros, de guerrilleiras ou onde había onde houve un combate, en fin, houve que andar por todas partes durante 4 anos en período vacacional, por tanto, primeiro foi, foi libre e houve de todo, máis en xeral unha acollida excepcional. Excepcional. Eh, por parte das, da familia, por parte de xente coa que fomos contactando a través de terceiras persoas e cando non coñecíamos eh, a ninguén e queríamos visitar, como nos pasou, por exemplo, chegamos a Muras, e a zona de Ourol, onde houbera dúas guerrilleiras que estaban cun destacamento do, do exército guerrilleiro, estaban nun monte, houve un combate, matáronas. ali non tiñamos eh, ninguna xente con que contactar, Entón, aventurábamos, íamos por, por, tabernas onde había xente de idade ou buscábamos xente de idade para falar e neses casos había máis prevención había máis prevención e xustamente por parte das mulleres porque eu recordo que chegamos ali perto, perto de Muras vimos un señor de idade, paramos, comenzamos a preguntarlle mire, andamos buscando unha aldea que se chama Atián onde mataron a unha... El comezou a falar pero a súa muller inmediatamente dixo Ah, non fales de eso, non fales, non, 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 de eso, non, bueno, ti non sabes nada diso e tal. Bueno, o señor foi amabilísimo, montou con nos no coche, veu, logo, é dicir, temos unha cantidade de anécdotas que había que escribir un libro sobre moitas cousas que pasaron, en algún caso concreto, tiven un, tive un non rotundo, ai non, señora, eu perdi na memoria, E non sei nada diso. Eran mulleres enlaces da guerrilla que colaboraron, que estiveron deportadas. Unha vivía en Santiago e eu dixen, bueno, por primeira vez na vida atopo unha muller que podo entrevistar sin moverme da casa. E resulta que a chamo e non señora, eu perdínlle a memoria e teño sete enfermedades e non sei nada diso, non? ou a, a, lado de Monforte eh, chegamos a unha aldea deshabitada bueno, aquel momento só había unha persoa entón preguntame, mire, aquela casa é onde mataron a Luisa López Centeno e iso para que? iso para que? dixen, pois pues iso é para a universidade hai lojo nada Eixo, pero, pero por que? entón tiña eu insistía e o meu home estaba no coche e dicíame nada, Aurora, se che di así é que esa é a casa Entón, ela puxose tan enfadada que tiña un can alto como un mundo e fixo a ceno de, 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 soltar o can. Metínme no coche e escapei, non? Pero, vamos, son casos moi concretos porque realmente tivemos unha colaboración excepcional. Non só nos proporcionaron todo tipo de material, de información, de causas, de fotos, seno que nos dicían, mira, podes falar con tal, mira, en tal aldea... Tire que moi ben. E a segunda pregunta era sobre, sobre Chelo. Bueno, Chelo non é a protagonista de todo o documental. No documental hai seis historias. É a protagonista do segundo capítulo. Pasa que aquí o trouxemos como peza independente. Pero son seis historias diferentes. Eh, no caso de Chelo, o que me querías preguntar é se si exactamente houve unha evolución ou querías dicir se si ela foi diferente antes, se si tivo un posicionamento diferente. Sí. Eso quere dicir non non porque ela xa ela, bueno, ela non o di, digo eu ao comezo da narración era unha familia anticerical e unha familia que tiña relación co mestre da aldea, que era de ideoloxía comunista ela naceu no ano 19 e cando se instaurou a república no 1931 ela mm, baixaba o barco de Valdeorras Soulecín está nun monte moi alto, está a 2 km de Valdeorras, nunha zona montañosa, baixaba o barco de Valdeorras, acudía aos mitis, é dicir, era xente, era xente que tiña un, un compromiso e que desotres, non era xente de dereitas, para entendernos. No, non era. O se que aí non, non houve unha, unha evolución non sei se esa era a pregunta si, sí, pero eh, en, en, en relación con elo se se si, si algunha das entrevistas que fixo, e non son nesa, neste documental, se si tuvo caso de que algunha das persoas coa que estivo, e moi en relación coa pregunta que fixo ao compañeiro ao principio, que eu tamén interpretei nese, nese senso, se si algunha destas persoas e relata o mellor durante os cinco anos de manter unha tendencia se lle vén á cabeza de pa, digamos en termos coloquiais para poder sacar a súa familia adiante cambiar esa tendencia e a e a outra pregunta iba máis en relación á propia vida da aldea porque eu en, en certas entrevistas que fixen si é certo que que en case todas hai un, dous, tres persoaxes que é verdad que sirven de pontes entre os dous bandos. Hai persoaxes que se arriesgan por un bando e persoaxes por outro. Entón, quero dicir, neste, nesta, nesta parte deste documental eh, parece como se si iso é eh, moi, moi ben relatado incluso as masacres dos paseos e demais, pero como se si só so relata a a violencia de un lado que o, o mellor iba iba ben na propia documental que a persoa tamén falase da violencia do propio bando o que la pertencía. Non sei se se me entendeu. Sí, si, si, entendi perfectamente. Mellor... perfectamente. Sí, claro. Está narrada a violencia dun bando porque a do outro xa tivemos 40 anos para que non para que no la narraran, xa non la contaron durante 40 anos. E entón era lógico era lógico sacar a luz estas historias que estaban absolutamente enterradas. O que sí había, o que si sí notamos, é medo en algúns casos. Medo sí, que aludías ti tamén a esa cuestión. Medo é certa prevención, porque claro, dentro das guerrilleiras houve mulleres moi comprometidas. Aquí, aquí fago alusión ás guerrilleiras da Xaira e aos do Monte, ás guerrilleiras da Xaira, Xelo Di del Llano, non? Como se chaman fora fora aquí de Galicia, as guerrilleiras que estaban abaixo, que colaboraban as enlaces, que eran as que estaban máis perseguidas e ademais as que estaban con menos eh, carecían de armas, por lo tanto era difícil defenderse, non? Estaban moi expostas. E logo as guerrilleiras do alto, que chaman fora de aquí, eu refiro as guerrilleiras do monte, non? aquí parece que máis ben utilizamos esa terminoloxía guerrilleres do monte, aínda que non sempre estivesen no monte agachadas, non? Porque ás veces estaban en refuxios, estaban en casas de acollida, eh? Por lo tanto, esta historia era necesario recuperar nos libros sobre a guerrilla Eu, claro, antes de meterme neste libro, empapeime durante 4 anos, non fixen, non fixen, teño libros atrasados, lecturas atrasadas, porque durante 4 anos, tiven que meterme nese mundo estiven catro anos lendo e relendo todo o que había sobre a, a guerrilla Ent, entón claro, case sei de memoria moitos, moitas pasaxes e digo isto porque cando comecei a buscar nombres de muller, nomes de mulleres excepción feita de eh, Enriqueta Otero Blanco eh, miliciana primeiro, enlace da guerrilla, excepción feita de Josefina Gallega Oveledo, e algúns casos que se contan cos dedos desta man e ainda sobran, apenas se sabía nada delas. Pero a maior sorpresa foi cando consultei libros para facer o vaciado, onde se nomes de mulleres, e grande sorpresa que me encontrei que aparecían nomes sen apelido. Así, tal cual. Foi moi importante o labor de Gloria, Gloria de Freixido. Oh, Carmiña de Alvaredos pasou non moi mal, foi cruelmente torturada en, en Quiroga. Claro, eu tiña estes nomes e un, no ano 2006, nunha das actividades que, que organizou a Dirección Xeral de Creación e Difusión Cultural foi o Barco da Memoria, que levaba unhas exposicións e ia polos portos. Eu fun a varios sitios con ese barco e entón, cando cheguei a Coruña falaba sobre, sobre estas cuestións da guerrilla e iría, se comentei, bueno, estou facendo este libro da. te, diseñeu, teño moitos problemas para encontrar enlaces, eh, informacións na zona de Lugo cando acabou a conferencia chegouse a mí unha parella e díxome, Mire, eh, dixo que tiña moitos problemas para, para encontrar informantes na zona de Lugo e que a miña boa foi guerrilleira. E como te se chamaba a túa boa? Carmen Rodríguez Nogueira. E dixeñeu, non será Carmiña de Alvaredos? Sí, porque o sabe. Dixeñeu, porque, claro, tiña referencia a Carmiña, porque ela antes me contou que estiveran en Quiroga, que a torturaran e tal. Dixeñeu, será Carmiña de Alvaredos? Pero si sí, en varios libros escritos por algúns por guerrilleiros onde ou, ou, en entrevistas de guerrilleiros eh, ou persoas que tiveron unha, un papel importante en partidos políticos, concretamente no PC, tiveron un papel moi importante eh, en libros onde aparece isto Carmiña, Gloria e como sabes que Carmiña e Gloria e tal, Quero dicir que non houbo un interés, e ainda que agora, pois efectivamente, todo o mundo di si foi moi importante o papel da guerrilla e os propios guerrilleiros que viven, que son poucos, ou en entrevistas de outros que morreron, dicían, sí, sí, o papel das mulleres foi fundamental. Sabémoslo agora, pero puderon facelo tamén antes. شكریہ preguntarle si usted tuvo acceso a archivi, eh, archivos por ejemplo della Guardia Civil o archivos delle Prisiones perché nel caso di Chelo che fue varias veces en prisión deben que huellas weighs de, de esto e de toda manera digamos, la visione la, la, la visión policial de della de guerrilla se encuentra in en sus en os propios documentos. Si sí, eu tiña un obxectivo moi claro cando cando fixen este libro e era as eran as fontes orais. Ese era o meu obxectivo fundamental. Cando non puiden ter fontes orais, acudín aos consellos de guerra. O material que alude da Guerra Civil non non tiven acceso, ainda que había algo publicado, e sobre as guerrilleiras había algo publicado en Memorial da Liberdade e entón eh, consulté iso mas os consellos de guerra están feitos polos vencedores están, claro, eh, manipulados eh? Cid, a visión que ofrecen e, aí, e os cargos cos que aparecen todas estas mulleres son cargos moitas veces inventados É dicir, eu sei, polo que me contou Camilo de Dios, un dos guerrilleiros que vive, eh, que ele me proporcionou moitísima información sobre a súa nai, ademais é un home que sabe valorar que sabe valorar o papel das mulleres na guerrilla e que ten unha admiración enorme pola súa nai, que estaba feliz de que se investigase sobre a súa nai. Eh? Camilo de Dios, nas varias veces que, que estiven con él, contábame... Eh, como cando o, o prenderon bueno, pues, en cuestión de horas xa estaban feitos os, os xa, non, en cuestión de horas non, cando o prenderon xa tivo que asinar inmediatamente os atestados ele, o que me quería explicar é que os atestados xa estaban feitos prácticamente non? Por lo tanto, non é que a través dos interrogatorios, etcétera, etcétera, eh houbese novas informacións, sino que moito xa xa estaba feito. Eh, eu acudín a acudín as actas dos consellos de guerra sobre todo cunha intención porque neso sí que son de utilidade, para saber datos biográficos, lugar de orixe, unha serie de datos que un non teria acceso porque non contaba con, con fontes eh, orais. Entón, para iso sí, porque hai partidas de nacemento, hai registros de todo tipo, hai escritos, pero no que di respecto aos cargos e ás sentencias, primeiro pasaban polo interrogatorio do cuartel da Guarda Civil, despois xa pasaban eh, ao campo judicial, despois xa ao xuiz. Hai unha serie de as actas dos Consellos de Guerra son, puf, algunhas son de mil folios, unha cousa terrible, pero todo se repite moito, entón vas aos cargos e vas ás sentencias e contrastas coas informacións orais, porque o que tamén fixen é, nos casos que non tiña ninguna información, pois a que ofrezo é a dos Consellos de Guerra, indicando sempre que hai que matizar e que hai que tomar iso con certa cautela, porque, bueno, está pues, feito por, por quen tiña o poder, non? pero mesmo en algúns casos en que tiven testemunhos orais, tamén contrastei, tamén contrastei os cargos eh, e a sentencia e todas as cosas, e claro, había unha diferencia, unha diferencia notable. Eh? Por lo tanto, a min, o que me interesaba sobre todo é recuperar os testemunhos orais. vamos a dar por concluída a a sesión da tarde de parte de toda a organización lle queremos agradecer a Aurora Marco a súa participación nesta semana galega de filosofía. Gracias.